280 familias da provincia de Pontevedra pasarán un Nadal máis doce grazas a asociación María del Carmen Pérez de Pollo, que dentro do mes de outubro está recadando alimentos para aqueles que máis o precisan. O longo do día de hoxe e mañá estas familias poderán recoller cada unha dúas destas caixas cheas de alimentos para celebrar o Nadal. Grazas á colaboración desinteresada de empresas e particulares, este soño de Mari Carme pode converterse ano tras ano e xa van deza nunha realidade. Eu teño empresas de hai moitísimos anos que me valoran como persona e que saben que son legal. E xa non foi falta nada, ni me queren firmas, ni me queren nada. Entón, gracias a esas empresas gracias ao Banco de Alimentos, gracias á xente da P que ven aquí todos os días, que necesitades, eh, que tendes de menos, en que podemos traer, desde roupa, zapatos, calzado, eh, de todo, de hasta teles, que entregamos dúas. É o único que digo dou as gracias a todos, porque todos me sirviron e todos me respetaron. Dendo concello, o seu alcalde estivoxe nas instalacións desta asociación, por certo, cedidas de xeito desinteresado tamén polo Concello de Pollo. Para Luciano Sobral, é unha honra contar con veciñas como Mari Carmen no seu concello pois ten ese valor, ese valor de que hai xente voluntaria, hai xente que quer axudar a aquelas familias que, que poden pasar peor en estes momentos tan emotivos como son as festas de, de Nadal e de fin de ano, e polo tanto, eso, eu dicía aí antes a Madre que, que realmente non hai... Non hai cantidad suficiente para agradecer un feito como este, non? Toda esta xente que se dedica a axudar aos demais, eu creo que teñen un valor eh, bueno, insuperable, non? Esta non será a última campaña do Nadal. Entre o 12 e o 5 de Xaneiro tamén repartirán agasallos para que as súas majestades, os magos do Oriente, deixen regalos a todos os nenos da provincia. Que o día 3, desde o día 2, o día 4, o 5, pois aquí entregaremos moitos regales para os nenos, porque temos xoguetes e van a pasar por aquí os reyes magos, se queren vir que traen os, os neniños por aquí se queren colaborar con esta iniciativa poden donar os xoguetes que estén en bo estado neste punto do Concello de Pollo, no local situado xusto en frente de Casal de Ferreiros. <laughs>